O sector da construción non levanta a cabeza. Falo de que se ti estás traballando a perdas, podes traballar a perdas nunha obra, na seguinte, na terceira xa non. E máis se vimos dunha época donde as empresas non puideron coller pulmón. Vimos unha crise do 2008 brutal de inanición das empresas da construcción, que mal vivíamos, aí sí que tuvemos que recorrer a ERTES, etc. Despois viñamos unha pandemia. Agora é o incremento desmesurado dos prezos tanto dos materiais como da enerxía. Subas que dificultan e moito a viabilidade das obras públicas en execución e incluso das empresas. As empresas estámonos vendo nunha situación prácticamente kafkiana, cunha subida de prezos pois que non se daba nos últimos 50-60 anos. Imagínense vostedes un contrato que ti tes firmado hai un ano e cos prezos de hai un ano e que o tes que executar agora. Prohibitivo. Para conseguir capear a situación, as empresas da construción piden un sistema para reequilibrar os contratos e revisar os prezos. Tamén que se flexibilicen os prazos. É paradóxico que seguramente sexan estes anos serían os 2-3 anos de maior inversión, seguramente dos últimos 40-50 anos, cos fondos europeos e coa inversión que estaba prevista xa por parte das administracións públicas. E é paradóxico que sexa seguramente uns 2 anos no que máis obras van a quedar sin poder facer. Polo de momento están a intentar xestionar o difícil escenario no que se atopan, pero alertando os problemas que afronta un sector que na provincia de Pontevedra move 23.000 empregos directos e 100.000 indirectos. Estamos falando de subidas ao mellor do aceiro do 80 ou do 90% con respecto a 6 meses, a madeira dun 110%, o formigón en torno a un 30 ou un 40%, e xa non digamos os costes da enerxía, do gasoil, das nosas máquinas, etc. Non? Hoxe o deputado autonómico do BNG recolleu as súas preocupacións. Luís Bará apuntaba que existe unha norma que regula os contratos públicos impulsada dende o Goberno central, pero que non aclara se os concellos se poden acoller á revisión dos prezos. O gran problema que vemos neste momento é que os concellos, con un volume moi grande de contratación pública en marcha, tal como está redactado o decreto lei estatal, non se poderían acoller ou hai un problema de interpretación xurídica. Bará comprometeuse a levar esta cuestión tanto ao Parlamento de Galicia como ao Congreso dos Deputados.